o autor do livro preferido, que temos na materia da lingua galega e literatura. Manrique estudou Ciencias de Información na Universidade Complutense de Madrid e, ao rematar, regresou a Galiza para exercer a súa profesión en diversos medios de comunicación, tanto na prensa escrita como na radio e a televisión. A pesar de ser lucense e pontearián de adopción, en el ano 2002, é ser o director excelente da Fundación Rogelio Groba e participa activamente en varias asociacións desta localidade. A súa obra creativa está integrada por traballos xornalísticos e biográficos vinculados á figura de Rogelio Groba. No ano 1999 publicou Floral, un libreto para a ópera que foi representado ano pasado polo grupo de teatro do centro. Gañou o 18º certame literario Manuel Oreste Rodríguez López, co conto Mar Mayor, que foi publicado polo Concello de Paradela nunha obra colectiva. A finais do ano 2014 publicou o libro Crónicas de Mora, formado por 10 relatos. Este ano 2015 viu a luz Tres Feridas, novela que pudimos ler este trimestre e que nos gustou moito, a pesar do que ao final nos concertou algo. Sen máis, cedemos a palabra a Manrique Fernández, que agradecemos a visita ao centro para vir falar con nosa súa obra. Moitas gracias por esta presentación. Parece que o presentador sabe máis de min que un mero, que eso sempre está ben. Bueno, nada, eu son Manrique Fernández, son o responsable desa novela que estivestes lendo este trimestre. Antes que nada, quero agradecer ao centro que, entre toda a múltiple oferta que hai literaria en galego, se fixase precisamente nesta novela que eu escribí para recomendándola, porque iso sempre resulta moi satisfactorio para o autor. E tamén agradecemos a todos vós, por suposto, que vos parase desa lela. Espero que depois me comentedes o que vos pareceu, porque deste diálogo sempre se aprende, e espero aprender moito por vos. Antes, vamos un pouco, a contar un pouco algúnas cousiñas sobre a novela, que evidentemente vos non sabedes, vos tedes a novela, lestes a novela e punto, pero non sabedes como naceu esta novela. Porque esta novela tivo un nacemento bastante curioso. O habitual é que cando un autor quere escribir unha novela, agalle unha idea, se documente, se que necesita documentarse, se ou mellor a novela histórica ou o que sexa, traballe durante un tempo en preparar esa novela, en estruturala e demais, e despois se sente a escribirla. Eso é, supoño que, o habitual en a maioria dos escritores. Neste caso, o nacemento desta historia, eu teño dito en alguma ocasión que foi bastante casual, porque naceu da seguinte maneira. E un día andaba cedellando por internet, e resulta que cheguei a unha página na que había un certame literario de contos, de relatos curtos. Tan curtos que o límite era, se a memoria non me falla, 1500 caracteres. Para os cristianos menos habituados, iso ven sendo aproximadamente un folio e pouco máis. No? E decidí presentarme ese concurso. Arganhei unha historia, arganhei un conto, e puxe máis escribirlo. Pero resulta, cando acabei de escribir o conto, se pedían 1500 caracteres, o meu conto tiña como 2500, unha cousa así, pasábame, pero de largo. No? Intentei reducirlo, cheguei a 2200, volvín a reducirlo. Cheguei a 2000, volvín a reducirlo, cando xa o considerei esquemático, telegráfico, que non se podía reducir máis, resulta que teña 1800 ou 1900 caracteres ou así, de existir. Dixe, bueno, este conto evidentemente non me sirve para presentar este certame, pero entre estas cousas que escribei hai algunhas ideas que me resultan interesantes. Vou agardar este conto. E agardei este conto. E dándolle voltas, pensaba que o mellor como conto non tiña demasiada forza, pero que sí podía ser algo interesante como o inicio de algo máis longo, como a presentación do personaxe principal dunha historia máis longa. Entón foi cando empecéi a barrenar na posibilidade de que ese conto se convertise nunha novela. Non que se convertise nunha novela, senón que fose a introducción a esa novela. Ese conto que reconstruí con 2500 caracteres e incluso algún máis, é o que aparece como o primeiro capítulo da novela. A presentación de Elina, ese conto no que está, bueno, que se levanta da cama despois de unha noite de tormenta,
levántase agobiada, porque pasou mal durante a noite, pero co sol e co café, e con eso vai espabilando, vai collendo forma, ¿no? Ben, eu xa teño o principio da novela, pero non sabía como continuarla, porque non teña nada preparado. Entón, decidín que, como era o principio, había que seguir escribindo, empecé a escribir o segundo capítulo, e, mentras o ia escribindo, xa iba barallando algunhas ideas. Unha das ideas que barallaba era pues, un proxecto que eu tiña en mente desde hacía moito tempo, unha idea para unha obra de teatro que quería escribir, e que tiña, pues, máis ou menos pensada, pero non tiña definida. Tiña simplemente pues, un bosquexo moi xenérico, algunhas escenas máis ou menos perfiladas, pero nada máis, ¿no? E pensei que eso que eu estaba pensando, que eu estaba ideando para teatro, podía ter cabida en formato de novela. E foi cando a historia empezou a tomar forma. E pouco a pouco foi crecendo, pasamos... empezamos polo secuestro, vamos entrando en todas esas escenas que hai ao longo da novela, e fui tomando forma dunha maneira como moi espontánea. Mentre ia escribindo, iban surgindo ideas, e iban facendo cousas, e iba formando esa novela tal como hoxe, collendo a estrutura que ten. Que me pasou? Pois pasou unha cousa, é que para esa obra de teatro a idea que tiña era a de presentar dous personaxes principais. Vamos a explicarlo de maneira sencilla. O bo e o malo. Que o lector, o espectador na obra de teatro, cando empezase a obra, percibise que determinado personaxe era bo e que determinado personaxe era malo. Pero como as apariencias moitas veces enganan, o que quería era ir dándole a volta mentre se ia desenvolvendo esa obra de teatro, e que o que era malo pasase a ser bo e o que era bo pasase a ser malo. Ocorreuseme que unha boa maneira de plantexar eso era a través dun secuestro. Cando eu plantexo directamente un secuestro, a maioría de vos, imagino, que xa pensados que o secuestrador é un tipo deleznable, e que o secuestrado hai pobriño que mira que o secuestraron, empatizades máis con ele, colledes certa simpatía con ese personaje. Entón, esa era a idea inicial, pero pouco a pouco quería ir cambiándoa para que o secuestrador acabase sendo o bo e xustificase de alguna maneira ese secuestro e o secuestrado a víctima fose o mal, ¿no? Incluso pensei na idea de que a víctima se era unha muller non é por machismo, non por nada que se lle pareza, non que se desmá, ¿no? Pero como as mulleres sempre hai unha percepción que non sempre é certa, nin moitísimo menos, ao contrario, moitas veces, pero como hai unha percepción xeral de que son máis débiles e tal, pues, parecía que como víctima encaixaba moito máis dentro dese esquema, ¿no? Co que non contaba, cando empecé a escribir a novela partindo desta idea, que esta era a idea teatral, era con que, como vos explico ao final da novela, despois falaremos dese final se queredes, Elina, a protagonista, rebelouse contra min dunha maneira tremenda. Tan tremenda que me vin absolutamente incapaz de darlle a volta desa maneira e convertirla na mala da película, da novela, neste caso. Isto é algo que a veces le pasa aos actores, que van creando un personaxe dunha maneira determinada, unha personalidade e tal, pero que esa personalidade se revolve contra o autor. E non sei se os pasa a todos ou non os pasa a todos, a mí pasou, me aseguro. De alguna maneira, Elina foi tomando forma mentras esa novela se ia desenvolvendo. Eso justifica tamén o final, despois falaremos de ese, insisto. Claro, como foi así de improvisada a escrita desta novela, chegou un momento en que eu estaba rematando a novela e non tiña título. Isto era algo que empezaba xa a agobiar un pouco, porque unha novela, digamos, que se vende, se presenta, e o primeiro impacto no lector é precisamente polo título, non? E quería un título que ao lector que resultase atractivo, como lógico, non? Que daban voltas algunhas ideas, ou conseguía encontrar unha idea que encaixase no que eu quería. Eu seguía escribindo a novela, ainda non a rematada, pois estaba bastante avanzada, estaba chegando ao final. Eu seguía escribindo, claro, cuanto máis avanzaba, máis me agobiaba, porque non tiña título. Resulta que un día, fedellando tamén por internet, vedes que eu fedello moito por internet, buscando non sei que cousa, pois nunha página calquera, apareceu un textillo pequeninho nunha esquina,
fui arrinconado na página e dixen isto. E cando o li, resultou ser o poema de Miguel Grande, Tres heridas. Chegou con tres heridas, a de la vida, a de la amor, a de la muerte, a de la vida. E cara, cando li aquello, dixen, como aquel filósofo grego, Eureka, ¿no? Dixen, esto era o que nos cambió. Esto, ainda que non está ideada partindo dese poema, a novela responde perfectamente a esa estrutura. As tres feridas, a vida, o amor, a morte, de feito, xa estaba estructurada de esa maneira, pero cada unha das partes tiña como título primeira parte Elina, segunda parte Rafael, terceira parte, bueno, nada máis, non? E cando lín ese poema, dixen, claro, que encaixa perfectamente, porque cada unha destas partes fala dunha das tres feridas. A vida, o amor, a morte. A primeira parte está protagonizada, sobre todo, por Elina, que representa a vitalidade, representa a vida, a forza, e que, ao mesmo tempo, sufre unha ferida moi fonda por culpa da vida, das circunstancias da vida. Na segunda parte, o protagonista é Rafael, que representa o amor, o enamorado, o non correspondido, pero él, Toriño, por ela, por Elina, que sufre tamén unha ferida moi fonda por culpa do amor. Na terceira parte, Eduardo representa tamén a morte, que é un secuestrador, que sabedes, que sufre unha ferida moi fonda por culpa do amor. Entón, vi que encaixaba de tal maneira que decidí en ese momento que ese tiña que ser o título da novela. De feito, collín ese poema e aparece ao principio de todo, como unha especie de cita introductoria, por esa razón, porque responde perfectamente a estrutura da novela e me encaixaba de unha maneira tremenda neso que eu estaba escribindo, improvisando e que, bueno, que estaba rematando xa. Cando digo de improvisar, en realidad foi así. Foi, a novela foi crecendo poquinho a pouco, mentre se iba escribindo, ia surgindo ideas novas e iba dándolle forma a todo eso. O da improvisación tampouco significa que escribo e cando escribo xa está. Non. Escribir esa novela levoume, como non me dedico exclusivamente a isto, teño un traballo e teño que atenderlo tamén, só me podo dedicar os ratos libres a escribir, non? Levoume, pois, aproximadamente 6 meses, 8, unha cousa así, escribir a novela. Despois repasarla, revisarla, corregila, volver a revisarla e volver a repasarla unha e mil veces, levoume como un ano e pico. A novela, desde que empezou a escribirse hasta que saiu publicada, pasaron máis de 2 anos. Quero dicir, non é un traballo, ainda que a creación foi un pouco espontánea, non foi improvisada, non foi algo que aparece aí, digamos que regalado, non? Senón que leva un traballo posterior. Básicamente, eu quería contarvos estas dúas cousas porque é o que todo mundo me pregunta sobre a novela. Que por que ten ese título, que eu, a verdade, cando escollín este poema de Miguel Hernández, non tiña idea de que fose tan popular como é. Sabía que era moi popular desde que Serrat decidiu poñerlle música, pero non sabía que fose tanto, porque todo o mundo me pregunta se ten algo que ver co poema de Miguel Hernández. Non ten que ver, pero sí ten que ver. Non naceu partindo de aí, pero resulta que, casualidades da vida, o poema se resume perfectamente o libro. Bueno, como vos expliquei de como naceu a historia. O que quería agora era que vos me preguntáseles, me comentáseles, e me dixésedes que vos pareceu a novela. Porque eu vine aquí non a darvos unha charla e a aburrirvos, non a aprender vos. Non estou esperando a que alguén me pregunte alguna cousa. Que é o primeiro que sanía? Non tedes ninguna dúbida sobre a novela? A ver, Alba Barreiro, ti comezas, onde está Alba? Vale, vaya, vale, imos por orde coas preguntas que tenes. Cal foi a tua inspiración para escribir esta novela? A miña inspiración? Pois un pouco que acabo de contar. Esta obra de teatro que me andaba recallando foi un pouco de tiempo mejor. A estrutura da novela, como vedes, é unha estrutura un pouco enrevesada, porque ten como dúas líneas argumentais
Unha primeira que é o secuestro, que é a que sustenta toda a estrutura da novela, e despois hai unha serie de capítulos intercalados nos que se van ofrecendo novos datos e se vai saltando para diante, para atrás, etc. ¿No? Esa estrutura tampouco é que inventase eu, porque a estas alturas da vida poucas cousas quedan por inventar. Algo moi parecido a eso fixo este señor que agora é tan famoso, que é conhecido por todo o mundo desde que se votou unha moza que sae na prensa rosa, que é Mario Vargas Llosa, todos os conhecedes, verdad? Pero Mario Vargas Llosa é que teño fai moitísimos anos unha novela absolutamente fantástica que vos recomendo, ademais divertidísima, que se titula La tía Julia y el escribidor. Donde la tía Julia ten unha aventura con un señor que escribe novelas, radionovelas. Él está tanto niño por ela que chega o momento que empieza a misturar os personaxes das novelas que está escribindo, ¿no? Entón, algo ten que ver con esa estrutura, porque Vargas Llosa tamén vai intercalando en capítulos, o que pasa que el faino en unha estrutura máis simétrica, ¿no? Os capítulos impares falan da historia da tía Julia do escribidor, e os capítulos pares son esas novelas que él vai argallando en os que vai misturando personaxes ademais, ¿no? Entón, algo ten que ver con eso, non é que me servira de inspiración, pero bueno, eu son un lector bastante como diría, vasto de lecturas de todo tipo, gustame leer cosas de todo tipo, e das que non, todo eso vai quedando aí, e vai se influindo. O que vai nos sorprender da novela foi o final aberto. O que máis me sorprender da súa novela foi o final aberto. Ti, se tivesses que elixir algún final, cal sería? Bueno, o final é justamente o final. Algo que me ha dado de cabeza sin mirarlo, é un final bastante... Eu, o meu final, penso que queda claro lendo ese texto. Porque eu despídome como novela dicindo algo así como, bueno, vos elexide o final que queirades, que eu vou tomar un café con Elina. Se vou tomar un café con Elina, ou porque eu particularmente salvo Elina. Aparte, o que explico nese final, que na que poda aparecer un recurso literario, aseguro que foi tal cual se conta aí. Eu lín, cando era neno, máis ou menos como a vos, vamos, el Jarama de Sánchez Ferroso, cando cheguei a media dúcia de paseos do final, e vin como rebataba, cabrei moitísimo con Sánchez Ferroso. Vos seguramente tamén vos cabrearíades comigo ao ver o final, algún de vos, non? Pero cabrei moitísimo con Sánchez Ferroso por matar a esa rapaza que se queda aí. Hasta o punto de que tirei a novela e dixen non quero volver a saber nada máis nin de Ferroso, nin de Jarama, nin de nada de todo isto, non? A miña Lucy non vai a morrer. E decidí que non ia a morrer. Entón, como me pasou eso tamén, deu-me por pensar, por que tenes que poñer un final e decidir eu o que vai a pasar cos personaxes? Tamén interesante que o dicir a los lectores. Esa idea ocorreuseme cando a novela estaba aí na medio a escribir, fixe o final e despois acabei de escribir a novela. Que non foi o último que fixe. Pero a emoción que levaba a novela era exactamente esa, ¿no? Que explicaba antes o que me pasou con Elina, de que se rebelou contra mí, se envolveu convertiéndose nun personaxe moi querido para mí, cando eu inicialmente tinha previsto matar. Claro, chegou un momento que non puide, foi superior a mí e non puide. Entón decidín que como fin ao cabo, isto tamén é unha reflexión un pouco se queredes sobre todo o mundo da literatura. A literatura é ficción. Como é ficción, podemos facer cos personaxes o que nos ve. Ti non podes sair á rúa cunha escopeta e liarte a tiro, pero cunha novela sí que podes. Que non pasa nada, non te pasa nada ninguén. Entón, a idea de xugar cos personaxes, xa que son ficción, non son reais, hai que distinguir moi ben a realidade da ficción, non? Pero xa que son personaxes de ficción, non son personaxes reais, por que non sometelos a, que pensei, desde a tortura máis torturadora hasta o ensalzamento máis divino? O que se nos ocurra, calquera cousa podemos facer con esas cousas. Tratamos ben, tratamos mal, ou como nos parece. O autor ten ese privilexio. Eu
trasladar ese privilegio aos lectores, que os lectores decidan cada un o que prefira. Eu propoño alguns finais, pero cada un de vos pode propoñer media dúzia deles máis que quero. A casos de vos es justo o final. Venga, nada a mí. Bueno, eu estou vivindo 14 anos en Madrid. E vivín, claro, cando eu puxo a escribir sobre Madrid, escribí un barrio que eu conhecía. Non vou escribir outro que non conhece. Foi importante para mí, porque 14 anos ali, e conheço ese barrio perfectamente. Penso que eso tamén se nota a hora de escribir, non? Outras organizacións, Santiago de Compostela, porque estou de ir aquí, de cando me ver, pasar un día, pasar dos un pouco máis. Outros lugares dos que se fala aí, si o conhece, os teño visitado, non teño unha especial vinculación con ele, os teño visitado, Rianxo tamén estive de pequeninho, de moi pequeninho de Rianxo. Outros non teño ninguna vinculación especial, pero parecíame que eran escenarios acaídos para os temas que eu quería desenvolver. Por ese, por menos, coñezo a entrar que se semanalmente desfasada. Cando non sabía, buscaba información, falaba antes de preguntarse. Miraba a través de internet, das páxinas dedicadas, por exemplo, ao templo do Tío do Mar, conocía por fora, porque cando fui a ver o templo do Tío, nunca estaba fechado, non lo pude percorrer. Pero vi fotografías que hai unha xera delas en internet, sei como prometo que eso, hoxe en día, internet é unha ferramenta fantástica para buscar información deste tipo. E a mi vale moi moi para a hora de documentar para a novela. A parte da estrutura da obra que tiñas pensada xa de antes, e a medida que ibas escribindo algo, agóchase detrás desta historia algo persoal teu ou de algún familiar cercano a ti? Se non entendi mal, porque había por aquí algo de barullo, preguntas o que hai de vivencia persoal. Si, se ten algo. Cando fan esa pregunta a un autor, eu sempre me choca moito, porque cando unha persoa escribe, evidentemente escribe sobre ela. Escribe o que viviu, o que coñece. É moi difícil escribir sobre algo que non coñeces. Incluso ainda que escribas unha novela, eu que sei, de vampiros, de ciencia ficción, unha estación espacial, ou calquera historia que non vivises tal cual, de alguna maneira, as túas vivencias plasmanse nos personaxes. Os túas personaxes, en base ao que ti coñeces da xente que te rodea, e o mellor colles determinado aspecto da personalidade de alguén próximo a ti, un amigo, un familiar, etc. Nese sentido, todas as novelas teñen todo de biografía. Ainda que solamente se xa porque, como a escribín, forma parte da miña biografía. Se a pregunta é se alguna das cousas que suceden aí me pasou realmente a mí, non. Bueno, sí, unha. A escena do concerto de Lugo. Esa é divina, eh? Pois esa escena vivina eu fai como 20 e tantos anos. Non foi en Camariñas, pero foi por Anicerca, parece que foi a Anicerca, non? Vendo a un grupo aficionado que les deu conta de eso, por misturar o grupo as cantigas tradicionales. Eu rime tanto mesmo que o grupo e pareceu-me tan divertido e pareceu-me que encaixaba tan ben que ainda 20 e tantos anos despois me acordo deles, non? Esa escena sí que vivi. O resto de escenas son escenas creadas ou inventadas para a novela.
ainda que máis de unha ten determinadas pinceladas, digamos, da miña experiencia, do momento de experiencia de xeremismo. Eu estou algo gordo, non é? Fala de algo. ¿Por qué necesitas ese nombre apuntado para protagonista? No te entendí nada. ¿Por qué necesitas ese nombre para protagonista? Porque no vale. ¿Por qué necesitas ese nombre para protagonista? ¿Por qué necesitas ese nombre para protagonista? Pues eso tengo también un seu papel. Como vedes, hai, sobre todo, un trío protagonista, Elina, Rafael e Eduardo. Para mí, desde a perspectiva do autor, Rafael e Eduardo son personaxes, como diría, secundarios. Entón, o nome dos personaxes, valíame un nome corriente, conocido, non vou dicir de tal para que ninguén se ofenda, ningún dos Eduardos que podan ver por aquí se ofenda con Rafael, non? Pero un nome máis corriente. Pero para protagonista quería un nome que non fose corriente, pero que tampouco fose un nome inventado, rocambolesco, ni nada de eso, senón un nome real, pero pouco corriente. Pero eso unha vez estaba aquí ao lado, no Corriño, na casa do amigo, estábamos ali falando das nosas cousas, estábamos eso con el Pedro Espazo, que dirixo o Festival de Cannes, andaba contando anécdotas sobre o Festival de Cannes e sobre as veciñas e os veciños, que falaba dunha veciña que se chamaba Elina. Eu a señora non a conhece absolutamente de nada, ni sei quen é. Pero cando deu o nome, dixen, ese era o nome que eu buscaba. Un nome real, existe, pero moi pouco conocido. E adotei, como foi eu a esa señora de Cannes, que non conhece, que moi zapato, para poder ver a miña protagonista. Que quería eso, que fose un nome peculiar, que destacase ao personaxe sobre o resto de personaxes. Cando eu tiña 14 anos, é dicir, no ano 79. Eu estaba nun colexio no que había un profesor chamado Ángel García López. Eu estaba en Madrid, naquela. Este señor era un señor capitano, de Rota, poeta moi reconhecido no mundo literario castelán, con moitísimos premios, unha vocación poética moi boa. Entón, tal era a súa vocación que un día decidiu, por a súa conta, organizar un concurso de poemas no colexo para os rapaces.
Él, con cartas no seu bolsillo, organizou un concurso e repartiu unha serie de premios entre os programadores. A mí debo presentarme por unha razón, porque naquela estábamos estudiando as estrofas, que si o soneto, que si a reclamilla, a cuarteta, todas estas cosas, e como tiña recente, dixe, va, non vou a facer algo aquí, e na estrofa máis riqueña, mira que canxón, eu xa vou máis rico, non vou a facer algo máis riqueña. E fixe un poema que era unha variada, o primeiro poema con 14 anos, que era moi mal, moi mal, pero non debía de ser tanto, porque me deron o premio. Entón, cando me deron o premio, para mí foi absolutamente sorprendente. Empecé a vincularme con todo isto. Decía, espera, isto mola, que xa sabe ver. Entón, empecé a ler, empecé a buscar autores, a buscar determinados tipos de poesía, de narrativa e tal. Fume metendo, a hoxe. Que como ves, me despeño moi a veces. Un poquinho máis, Sara, levántate un poquinho máis alto. Mira, as gracias teño que dárvolas eu a vos por facer os personaxes que eu inventei con arte. Segundo, que eu inventei, acabo de mentir porque eu inventei nada. Por Alba é unha lenda, destas historias que se van contando de avós a netos, de netos a bisnetos, etc., etc., que van pasando desde sabe dos cambios que naceron e que chegan aos nosos. A mí o mundo das lendas é un mundo que me fascina, me encanta, me gusta moitísimo. E cando cheguei a Pontareas, resulta que a xente empezaba a enseñar cousas de Pontareas. Vamos a ver o casco de Troia, contaba unha lenda. Vamos a ver a ponte das partidas, contaba unha lenda. E había tantísimas lendas que lendo por recuperadas. Ademais, lendas, xa non a típica lenda, digamos, máis nosa de que se a gavilla, os pintos, que se os mouros, os trasnos, desas tamén as hai. Pero había algunhas historias que eran casi novelescas. Entre elas, destacaba pola súa popularidade e pola súa fermosura, pola fermosura da historia, a de Colado. Claro, a mí chegaronme media dúzia de versións distintas da lenda, non? Entón, eu o que fixe foi, con todas esas versións, ir dando de forma unha estrutura, unha forma un poquinho coherente a todo o relato e acabou saindo e, pois, eso que fixe o ano pasado. Pois mira, non o sei, pero eu son dos que pensan que as lendas se inspiran sempre en algún suceso real. Claro, con millóns de sucesos reales que se inspiran, nin é o máis relevante na lenda e ao mellor incluso nin siquiera chegou a nós. Que o castelo estivo en poder da familia Sarmiento, eso sí é real. Se existe un Fitz Sarmiento ou non, probablemente existiría, pero non. Se existiu un Flor Alba, vai que saber. Hasta que todo eso é verdade, ou eso é invención da xente que vai contando a historia, vai pasando de uns a outros, e o máis que menos todo o que ha dito a outros. Entón, iso é imposible de saber. Como xa decía, da familia Sarmiento, si que foi ese castelo, ese castelo de Sarmiento. En canto a orixe das lendas, vou contar unha anécdota. Resulta que unha vez falando con os señores de Arcos, que é unha parroquia de Pontareas, estaban contando lendas, contando historias e tal, resulta que me explicaron unha cosa. Ali hai unhas penedos que xaban a pena dos enamorados, que tamén tega a súa propia lenda, e que pasan xusto a 100 metros escasos da carretera, que era a carretera dos enamorados. Cando estiveron facendo esa carretera, tiñan previsto volar eses penedos, porque a carretera pasa justamente por aí.
Resulta que no último momento que modificaron el José, que se esperen los jueces. Pero resulta que xa fixeran un jurado con dinamita, perdón, para meterle dinamita para donar a Julio. Quedaron simplemente eso, el jurado. Pues ese jurado, lo imaginario, por el tío, todo, xa tenía un nombre. Los dedos de Dios. Se houve jurados que estaban previstos para volar un peledo, e chamo, os ollos con os dedos de Dios, que tanto tempo pensas que pode tardar en hacer unha vez? A mellor tía, eso non vamos a conter, pero igual ao teu neto, alguén lle conta, pois hai aquí un peledo que unha vez que baixou Dios e xa non tenou ali. Seguro, seguro. Está inspirado por un feito real, un peso real, que despois seguramente non teña nada que ver na historia. Pero eso existido, de verdad. O peledo está aí, os jurados están aí. Pois eu, como se deixan antes, que hacía recopilar, que conseguía contar as todas estas lendas, decidín que iba a facer o seguinte, relatarlas todas en verso, verso narrativo, digamos, e recopilarlas nun libro. E resulta que cando tiña este traballo medio facer, que o escritor pediume que fixera a súa biografía, que escribiera a súa biografía. Todo puxime a investigar na vida do Eugenio Grove e descubrín que nos anos 60 intentara facer un poema sinfónico inspirado na letra de Grove. Pero que naquele momento non lle gustou o que estaba facendo e acabou de pasar. Entón, a mín deu-me por darlle o poema que se me escrito e decirle, mira, eu fixo que este poema se che sirve de inspiración para recuperar esa idea, veres, non? Eu colle o poema, gustoulle, e díxome, mira, para facer un poema sinfónico non, porque gusta de moito a letra, e nun poema sinfónico a letra perde, pero vai cantar. Pero se lle facemos unha forma de música, a partir daí, para que valer a pasión, hasta convertir ese texto inicial no letra. Bueno, temos unha mesa así. Thank you.